Hoy por hoy Santiago. Ainhoa Apestegui. 1:48 estes últimos 12 que quedan de Hoy por Hoy Santiago queremos dedicarlos na véspera do 25N a falar de novas masculinidades, que é un tema que controla, ímolo decir así, Xosé Cabido, que tal, moi boas? Hola, bo día. Este profesor de educación secundaria que empezou a impartir talleres no Instituto de Muros e que estaba a facer agora tamén no Instituto Antonio Fraguas de Fontiñas. Que son as novas masculinidades? Bueno, pois vamos a ver se en estes minutos sou capaz de darvos unha pequeno resumen do que eu fago e do que é isto. Bueno, primeiro hai tempo que quitei o concepto de novas, ¿no? Vale. Então vamos a empezar por aí. Prefiro masculinidades disidentes. Por que motivo? É dicir, pois, basicamente porque o que di o concepto de novas masculinidades é como se antes non houbera homes distintos, homes diferentes, homes que non cumprían o patrón que da heteronormatividade ou do patriarcado, o que queramos decir, non? Había homes, e eu podo ter referentes na miña vida de homes moi bons, de homes cuidadores, non? Igual que teño a maior parte de referentes de outro tipo de home, pois, de modelo máis tóxico. Entón eu preferín cambiar este concepto e usar outros, masculinidades positivas, e sobre todo outro que me gusta máis, masculinidades disidentes, non? Entón, que se pretende facer con isto? O que pretendía eu no inicio era ver se éramos quen de mostrarlle novos referentes ao alumnado. Os modelos do alumnado dos nenos pequenos son modelos programados, vamos a dicirlo así, pues desde Disney, desde o referente do teu pai, o referente do teu tío, do teu irmán, e modelos que, obviamente, nos que ti te reflexas, ou nos que ti te reflites, e logo vas a reproducir, non? Entón, a idea era buscar outros referentes e, sobre todo, e con isto xa un pouco remato, así un pouco de onde veo isto, non? Era que nos espazos mixtos, eu son profesor de filosofía, non traballaba moito estes temas xa desde os anos 90, non? E veía que os alumnos, ante os debates, ainda me pasou outro día nunha clase de valores éticos de primeiro de eso, o mesmo, sigue se reproducindo o mesmo, tiñan unha atitude sempre a defensiva, enseguida coñecen un concepto de feminazi ou do embrismo, eso coñecen, non saben definir o feminismo, pero sí coñecen eso. E sobre todo se sentían a defensiva. E eu notaba que non producía o efecto que eu quería, non? É dicir, de cambiar a mentalidade e facernos os homes máis cuidadosos e que abrazaran o feminismo. Entón, a partir de aí, baixo a seguinte premisa: a socialización masculina e femenina son distintas. E aínda que temos que traballar en espazos mixtos maioritariamente, debemos tamén abordalo de forma distinta. Non é o mismo o que me dá a min a publicidade agora na Navidad, un anuncio de colonias, o que lle di ao home, que o que lle di a muller. E os homes non somos capaces de falar das mesmas cousas se hai mulleres e se hai homes. Entón os talleres que ti impartes son, digamos, separados por sexos, son para homes, digamos, para falar destes temas. E aí comprobas ti que a reacción e o comportamento deles é diferente, que se abren de algún xeito. Sí. Bueno, o que sí está claro tamén é que eses obradoiros separados por sexos teñen unha atención ás mulleres, non? É dicir, con outro discurso, unha muller. Aquí é importante, vou dicir unha cosa que a veces digo tamén cando eu explico a profesores a través do CAF e eso, que a veces parece non políticamente correcto. É moi importante que un home lle fale un home, que os nenos lle fale un home e que sea heterosexual. É o primeiro que fago nos obradoiros, é dicir, vou salir do armario, digo así, e logo digo, sou heterosexual. No, porque hai algúns que teñen que sair do armario para reivindicar os seus dereitos. Eu vou sair do armario para simplemente decir que son heterosexual e que son feminista. E que o feminismo me está dicindo a min que a construción da masculinidade é tóxica, é tremendamente tóxica. E entón, os nenos, no inicio, isto sería, a veces sempre penso, sempre soño, que debería gravarse un documental. A veces teño estado hasta 4 ou 5 horas seguidas. Isto é impensable nunha clase de filosofía. Os 15 minutos os entretesos se te quere ir. En este tema, bueno, por exemplo, o Vías de Cedeira, onde fui un día a falar, eran para un par de horas e ao final os nenos pedían, por favor, que seguiramos. Non tanto os nenos como as nenas, non teñen necesidade de falar isto. Entón decía que sempre me gustaría ver un documental como os nenos no inicio, cando se ven todos xuntos, é algo futbolero. Menos aqueles que xa son disidentes sin sabelo, que son físicamente inadecuados, que son máis afeminados, que non son as frikis que les chamarían, eles están máis caladiños. Pero
vamos a chamar, os que cumplen o patrón, e aparte entre eles se apoian e se exaltan, ao principio é como se estuvieran no partido de fútbol. Bueno, pois o cambio máis interesante precisamente neses chavales, como empezan e como rematan, por exemplo, en comentarios. Claro, o remate, é dicir, o comezo dos comentarios permítolle facer todo tipo de comentarios, incluso eu lle falo como home. Eu sei o que se fala entre heterosexuais, igual que falan outros. Se nós vemos grupos de WhatsApp, hoxe de heterosexuais, incluso a ti como muller, seguramente hai compañeiros teus que non sabrás o que falan neses grupos. Teño visto. Claro, e entón, obviamente non podemos presumir do que se falan neses grupos, non? Entón é moi importante que vexan as consecuencias deso, non? Entón, basicamente, o Obradoiro empeza como con esa altivez e os nenos van baixando hasta que ao final sintes e ves que o discurso cala. Porque só a pregunta sobre o pai. Algúnha vez o teu pai che dixo, quérote, eres a persona máis importante da miña vida, abrázate diariamente. Hai nenos que chegan a chorar, non? E dicir, onte xa pouco contar unha anécdota en Brión, nun Obradoiro que foi moi bonito para min, pasei moi ben, porque era xente moi diversa, desde 23 anos a 70. Había un home de 70 anos que, cando falamos da figura do pai, falaba de como o seu pai non lle pegaba, pero si era un home duro, e cando el viña mancado, porque pelexaba, pedíalle que seguira mancando e pelexando máis, que eso facía un home. E eu preguntei a él se el facía o mesmo que os seus netos, e dixo ni loco. Non. Entón, ese é o cambio que estamos operando. Pero si é certo que aínda hai un discurso difícil de asumir, porque o home temos que asumir, e isto é o primeiro que lle digo, os privilexios que temos, para saber que os privilexios que nos dan é a cambio de perder a liberdade e estar sometidos a un modelo patriarcal, ¿no? Claro, a un modelo pues, máis militarizado, a un modelo menos ecoloxista, a un modelo sin cuidados. Por exemplo, a propagación da extrema dereita ten afectado tamén nese pensamento feminazi que comentas dos chavales? Eu penso que sí. Eu penso que habría un caldo de cultivo, que existía un pequeno caldo de cultivo, sobre todo, e como se ve, no sector masculino, ¿no? No sector masculino que é o que comprobaba aí tamén con os alumnos, que se sentía atacado. Entón, o feminismo, en vez de ver que é unha ideoloxía que o defende, ¿no? Vese atacado. E entón, claro, é un caldo de cultivo para que a extrema dereita, pues, colla votos nese banco, non? Por iso é moi importante que no sistema educativo lle demos argumentos e referentes distintos. É dicir, un exemplo. É dicir, eu digo cando en algún momento do Obradoiro digo a un neno, a quen defende o feminismo? A un neno ou a unha nena? Eles automáticamente as nenas, obviamente. Entón, poñolle como exemplo, se o feminismo reclama simplemente que o teu pai, que está divorciado da tua nai, lle pasa a pensión correctamente como marca a lei, quen se vai beneficiar deso? Ti como neno non. Solo este tipo de cousas, non? Ou cousas como, por exemplo, cal é o mandato masculino tóxico ante o amor ou o desexo, non? Ante si ti estás con unha parella nun pub e estás con outros amigos e automáticamente alguén lle fala a tua parella, que nos di o grupo? Eu chamolle machinazis de forma para contrastar o rol do momento. O rol do momento. Pois todos dicen la violencia. Entón, sempre, hai dúas opcións. O mandato é o te vas a la cárcel, se le pegas tú, ou te vas ao hospital. O mandato da masculinidade é realmente, complicado, ¿no? Chamábame a atención esa referencia que facías a que ti te presentas como feminista heterosexual. Os feministas heterosexuais e tamén os chavales que sexan así sodes sospeitosos para o resto. Claro, en certa medida, quer dizer, cal é o valor deso? É dicir, claro que en principio pode ser sospeitoso, pero eu intento non selo. Eu no primer momento, no inicio, uso un pouco, vamos a decir, as artes teatrais, e digo, como te sintes ante o feminismo? Intento que les falen e todos, que acusado, que non sei que son un violador, que son... Eso solta, hai que deixar de soltar eso. E entón incluso digo, pero mira que gilipollas esa tía, que mala feminista, non? Como che dixo eso? Porque realmente o feminismo non ten que ver nin cos homens nin que a mulleres, chego a dicir así, é unha ideoloxía. Non é un enfrentamento entre personas, é un enfrentamento contra unha ideoloxía que lle fai dano ás personas, pero non só as mulleres, sino tamén os homens. É certo que te rompes o pacto entre varos. Explico yo que é un pacto entre varos. Un pacto inconsciente que eu teño desde hai de 1000 anos, desde o Neolítico. E eles asumen. Enseguida o entenden, porque é fácil de entender. Que pasa que a min nunca me dixeron. Eu mesmo, Pepe Cabido, non uso penca hasta que o li. O pacto entre varos, claro, é facer pensar, ao final,
que lle ponan nome ás cosas, que Claro. valoren, que reflexionen sobre asuntos da súa vida, referentes que non sexan moi alonxados na casa, por exemplo, e facerlles pensar. Sí, facerlles pensar en que hai moito que gañar. É dicir, realmente temos un mundo que gañar, facerlles pensar nas emocións, na saúde. É dicir, dicirlle, vamos a pensar, quen morre máis por violencia? Violencia, quen morre máis? Os homes, pero máis de outros homes. E nós matamos as mulleres. Quen morre máis en accidentes de tráfico? Quen fracasa escolarmente? Eu daba o rexistro da aula de convivencia en busca de mulleres. Non hai expulsar as mulleres. É algo excepcional. Entón, hai algo que nos está facendo daño. Nós podemos atender aquilo que nos dio o feminismo, que nos interpela aos homens, ou non atendelo. Podemos ser honestos ou non ser honestos. E ter moitísimo que gañar. En 20 segundos, contame que vai pasar mañán en Fontiñas. Tedes Pois unha mañá preparada temos gorda. Un acto, vamos, que estamos tremendamente ilusionados. 20 segundos. 750 personas, nos vamos ir a escoitar música, teatro, poesía, na EGAP, en grupiños de 150, cumprindo a normativa COVID, que non pode ser de outro xeito, e sobre todo a pasalo ben e, bueno, a visibilizar o problema máis grave que ten o machismo, o patriarcado, que é a violencia contra a muller. E a celebrar ese 25 en eso, moitas grazas por achegarte ata aquí. Grazas a vos, foi un placer.